Por eso estoy en Allariz, para reunirnos con un grupo de agentes sociales de esta vila, pues para seguir plantexando unha iniciativa que en este momento está tendo o Bloque Nacionalista Galego acerca de como intentar resolver o problema que temos desde o punto de vista social da falla de crédito, que para nós en este momento pasa pola banca pública galega, non llevemos outra solución posible, ¿no? Máis nun día como o que estamos a vivir, ¿no? O problema non era Grecia, os problemas non teñen nada que ver co que nos din que teñen que ver, sino con un sistema que non funciona, en este momento non funciona e que é necesario reparalo a fondo, ¿no? Dende logo para nós, por citar algunhas cuestións no día de hoxe, hai dous elementos imprescindibles que teñen que empezar a abordar se queren que algo camiñe nunha dirección diferente. En primeiro lugar, o Banco Central Europeo ten que deixar de ser un banco que favorece claramente a especulación financeira a nivel mundial e pasar a ser un banco central de verdad que cumpla co que sempre cumpliron os bancos centrais, ¿no? E un segundo elemento que non se pode esquecer neste marco no que estamos é a necesidade dunha reforma fiscal pero profunda, de maneira que a xente que de verdad ten moitos cartos empece a pagar e polo tanto o Estado poida ter recursos, ¿no? A eso naturalmente habrá que sumarlle o combate decidido contra a fraude fiscal precisamente dos grandes ou o combate aos paraísos fiscais, ¿no? Calquer caso, coa que está caendo en este momento, razón de máis para seguir apostando por unha nova vía, en este caso pola banca pública galega, ¿no?